Así quedou esta árbore na túa parcela, Fernando, absolutamente de arriba abaixo ofendida por un rayo. Abaixo, isto solo vendo se pode creer o que fai a electricidade, porque o que lle falta estaba todo no suelo. E o que quedou está todo... O sea, deixoulle a codia, a casca, pelada. Está presa, pero está solta de todo. Porque a chispa, por lo que dicen, que funciona así, o caer descarga no... Vai cara abaixo. Descarga no suelo. Sí, sí. Claro, dicen que se estamos aquí alrededor que pode facer efecto. E ese día, ata uns minutos antes, Fernando, Toda a familia, 13 personas estábamos aí. sorte, porque aquí ti como te enteras, que é o que oes? Bueno, sorte, por decir sorte, porque tamén podemos decir milagro. Pois estábamos ali, marchaba a familia, que estuéramos comendo todos xuntos. Entonces, veu o trono, asustámonos moito, case caímos a muller e eu. Chamaches ti pola muller, a muller por ti, como foi, diría o Fernando. Exactamente, sí, ela chamou Fernando, onde estás? Digo, estou ben, que pasa? Dixo, non pasa nada. Ah, pero démonos cuenta que os fusibles e a electricidade fora toda a paseo. As consecuencias do que ocorreu fora tamén se afectaron dentro. Sí, sí. Que pasou? Este foi o máis perjudicial, que se queimou completamente. Saltaron todo o automático, pero este queimouse. Porque agora xa te No, restituído. sí, porque gracias ao amigo electricista. Pero, a amigo electricista ya 60 euros que lle paguei. Pero que vos non vos decatades no momento. Non, o lunes, que xa pasara o susto, xa pasara todo, e díceme Fernando, o tractor que xe anduvo outro día, derramouche un carballo, un árbol. Porque ves restos da Claro, cortiza sí, por aquí. Estaba toda a cortiza, que ves aquí que falta, estaba toda no suelo. Entonces viñen, acerqueime aquí, e dixenlle, Lola, pero tú non sabes o que é isto? É lo que é. Isto é un rayo. Foi a árbore. Sí. Pero sodes conscientes de que puido pasar con vos? Claro, hombre, é lógico, xa non son os primeiros. Porque aquí hai medio ano, hai a 50 metros máis da miña parcela para diante, puxeron unha antena. E dicen que na punta que ten un rayo, un pararrayos. É que atrae as chispas. Eu penso ir ao ayuntamiento polo menos ao ayuntamiento. E dicirlle se hai relación ou non hai relación, se está legal ou non está legal. Quedas tranquilo ou despois do que pasou? Bueno, vamos a ver, despois do que pasou, sempre queda aquela cousa que pode vir. Non lle teño moito medo. Pero por se acaso estás fora tamén atento Sí, que sí, poida- precaución, sí, precaución. Pois deixamos aí, Fernando. Moi amable. Gracias, que vaya ben.